A cite o vindeiro martes ás 10 nos xulgados de Caldas, ali terá que comparecer o alcalde de Barrio investigado por un delito de prevaricación administrativa pola denuncia presentada polo vociro do PP, José Antonio Landín, polas obras da piscina municipal. Esa denuncia foi presentada por Landín a escasos días das eleccións municipais do pasado mes de maio. O Popular entendía que se produciran sobrecustos na actuación e que eses cartos, ademais, saíran das arcas municipais. A propia denuncia é unha chapuza total. Compara cifras sin IBE ás cales se lle aplica a baixa económica da adxudicación con outras cifras con IBE sen aplicar as baixas. Ou aporta como proba unha modificación de créditos que non ten nada que ver coa obra da piscina. O alcalde insiste en que o proxecto foi financiado integramente con cartos da Deputación de Pontevedra, pero os populares aseguran que houbo un desvío de fondos de ata 70.000 euros e mesmo partidas que se pagaron en dúas ocasións. Abraldes entende que o PP só busca sementar dúbidas sobre un proxecto que conta con todas as garantías. Despois de 32 anos no poder, eu teño claro que os do PP sempre pensaron que o Concello era da súa propiedade e entón ainda non asumiron que os veciños e veciñas os apartaran do goberno municipal. O proxecto da piscina pública foi seguido e controlado dunha maneira exquisita por parte dos servicios técnicos municipais. E, ademais de contar coa supervisión dos servicios técnicos da Diputación, contratouse a unha empresa de control de calidade. Abraldes difundiu un informe da Deputación no que se resume todo o acontecido coas obras da piscina e que, segundo indicou, desmonta as acusacións do PP. Nese documento indícase que o proxecto custou 293.000 euros e que, aínda que se fixo unha modificación, non se superou a cantidade prevista inicialmente, que era de 358.000. O alcalde apuntou que a documentación lle dá razón e que irá declarar tranquilo. Teño claro que se actuou neste caso, como sempre facemos con todas as obras que levamos executando. Con rigor, con control do gasto público e con respecto absoluto aos procedementos de contratación. E buscando que este novo equipamento, do que xa desfrutaron cerca de 10.000 usuarios no pasado verán, reunira as maiores garantías de calidade e seguridade para uso público. Cando o alcalde tamén está citado a declarar o aparellador municipal.